Queremos mirar máis de preto a súa situación, facémolo co secretario xeral de Migración, Antonio Rodríguez Miranda. Que tal, moi bons días. Hola, que tal? Bo día. Grazas por estar hoxe aquí con nós. Día, dicía eu, no que se prevé que xa poidan empezar cousas, porque dicíame xusto hai un momento que ali nesta fin de semana foi un pouco de impás, non? A espera do que poida pasar. Claro, hasta ahora a xente ten moita preocupación, como é lóxico, eles están acostumados a este tipo de acontecementos que de vez en cuando ocurren. É verdad que neste caso é completamente diferente, porque directamente o que era o presidente do país foi sacado do país e foi levado ante a xustiza en outro país diferente. Entonces a xente este fin de semana estaba máis ben recluída nas súas casas, como ademais eran días festivos, non había actividade laboral ordinaria, e hoxe vai ser o día para probar se realmente o país empeza a funcionar, se a xente vai a continuar nas súas casas, se o comercio vai empezar a abrir, porque o fin de semana si abriron establecementos algúns de venta de comida, no que se veían algunhas ringleiras de personas que iban buscar produtos de primeira necesidade, pero tamén é verdad porque eran moi poucos os que abriron, non? Dicía, ademais, 32.000 galegos que hai ali en Venezuela, boa parte ou a maioría deles nesa contorna de Caracas, da capital, que é onde ademais se prevé que poidan pasar máis cousas ou que se noten máis, non? Eses cambios no país. Uns cambios, bueno, pois que sí que se podían prever, pero certamente nunca se dera ese paso adiante como neste momento, non? Sí, a xente ali estaba xa que expectativa desde finales do mes de novembro, no momento que se suspenderon mesmo os voos a Venezuela para ter o espacio aire libre, sabían que en calquera momento podía pasar algo desto. Lóxicamente nadie podía saber que ou en que dimensión. E Caracas concentra a maior actividade, foi na noite dos bombardeos, sin duda ninguna. O resto das persoas de Galicia que viven noutras zonas, que podemos contactar estes días, como pode ser Puerto de la Cruz, Maracaibo, Valencia ou Maracai, evidentemente veían un pouco máis lonxano porque veían que eso ocurría na capital. Ali se concentra a maioría das cousas, non? Entendo que, bueno, sempre foi, non? Pero sí que nestes días especialmente ese contacto que se fai dende a Xunta, dende a súa Secretaría Xeral, cos galegos que residen ali, está intensificado, non? A través, supoño, dos centros galegos, non? Sí, claro, nós estamos de xeito permanente en contacto ante cualquier situación, cambio que se poida producir. Temos, ademais, en Venezuela dase unha situación moi concreta, é única no mundo, porque prácticamente o 90% dos galegos que residen no país están vinculados a algún centro galego. Sin duda ninguna, o maior deles é a Hermandad Galega de Venezuela, que está en Caracas, unha entidade que ten máis de 20.000 asociados, quer decir que a inmensa maioría das familias galegas están vinculadas a un centro. Os centros galegos estes días non abriron as súas portas por motivos de seguridade das persoas, tamén dos bens, e probablemente hoxe sí que xa empezan a abrir al menos unha parte do día as súas instalacións para que a xente os poida utilizar. Non sei se de momento está todo, bueno, neste impás, a ver que pasa, pero non sei se intensificaron ou polo menos esses contactos de algún galego que quera sair do país, ou algún movimento a ese respecto, ou polo de agora está a cousa máis expectativa? Claro, neste momento a xente ten preocupación, ten expectación, e tamén todo o mundo ten moitísima esperanza, porque, bueno, esperan efectivamente que ahora sí realmente o país poida empezar un cambio hacia unha evolución de libertad, de democracia e de recuperar ao longo do tempo, porque non vai a ser desde logo de un día para outro ese gran benestar que Venezuela tiña, que nos últimos anos pois foi perdendo. Nos puidemos vivir con eles, eu personalmente estes 13 últimos anos, ese deterioro permanente, esa conflictividade social en moitísimos momentos que casi che impedía vivir de maneira ordinaria, e, por suposto, a dificultade económica, a indixencia a que someteron a moitos, e, desde logo, e vivímoslo aquí tamén en Galicia, 8 millóns de venezolanos saliron do país, casi un 30% dos do país. Nos temos aquí cantidad de personas das nosas familias que tuveron que volver, que están aquí acollidas, e detrás delas viñeron outros que non sendo galegos nin españoles, son familias estrictamente venezolanas, pero por ter amistad, por ter relacións familiares, tamén se están acollendo aquí en Galicia. Esos, lóxicamente, están en expectación de decir, bueno, se isto cambia, eu poderei volver á miña casa e ao meu país, non? Claro.
esperanza, eso tamén ia dicir, porque xusto neste mes de decembro tamén sí que se significaba nun acto esa Galicia terra de acollida, con eses programas de retornados galegos aquí a nosa terra, moitos dende Venezuela, pero tamén esa comunidade venezolana moi importante que tamén está volvendo, que tamén ve Galicia como a súa terra. Moita desta xente sí que terá intención de volver se as cousas realmente cambian, non? Bueno, a xente que é estritamente venezolana, que non ten vínculos en Galicia, moita dela, se o país recupera, pois lóxicamente volverán, como é normal, como faríamos nós. Eu neste Nadal precisamente tuve en ocasión de compartir celebracións con persoas de Venezuela e sin duda o maior deseo que en todas manifestaron é algo parecido ao que está ocurrindo agora. Non evidentemente estes acontecementos, pero senón ese desexo de que o ano novo trouxera precisamente un cambio, esa evolución democrática, esa liberdade, ese benestar novamente para Venezuela. Falaba vostede un anaco deses problemas económicos que vivían moitos galegos, moitos das persoas que en Venezuela durante estes últimos anos. A Xunta tamén está pendente deles, é dicir, hai distintas liñas de actuación e programas de axuda permanentemente co país venezolano. Bueno, neste últimos anos foi unha relación de traballo social permanente. Nos agora, aínda fai poucos días, determinouse desarrollar o operativo deste ano para chegar cerca de 2.000 axudas económicas a familias galegas que están en Venezuela, particularmente a familias con personas de edad avanzada, con problemas de índole sanitario, e así foi cada un dos anos. Estamos falando de que Galicia destinou a Venezuela cada ano máis de 2 millóns de euros precisamente para atender a estas nosas familias desde o punto de vista social. E para iso foron fundamentales os centros galegos no país, porque a través deles puidemos crear esa rede que se multiplicou e que nos permite chegar a incluso detectar os casos de necesidade. Eu dicíalles moitas veces que eles son para Galicia os ollos e as mans para poder trasladar esa axuda, porque aínda que haxa interés por parte de Galicia e se poñan recursos económicos, nós non temos estructura no país, non temos embaixadas, non temos consulados, pero sí temos a esos centros galegos e temos a esos galegos a través de diferentes tipos de asociacións que permiten chegar en tempo real, e por eso agora estamos en expectativa, e se hubiera que actuar, teríamos capacidade para actuar a través de axudas de emergencia ali onde fose necesario. Eso ia a preguntar xusto para rematar. A expectativa é expectante ante o que poida pasar, pero hai esa liña vermella, digamos, ese punto no que se as cousas mudan ou, digamos, se complican, podería a Xunta actuar a través de que tipo de medidas? Sí, claro, nós podemos actuar desde o punto de vista de apoio, de axuda económica, de axudas de emerxencia, a través de esa organización que se está creada no entorno de Venezuela e que, polo tanto, nos permitirá chegar ás familias. Obviamente, a Xunta non pode actuar en ámbitos políticos, diplomáticos ou de outro tipo, porque iso é responsabilidade da Administración do Estado, pero nós sí podemos estar ao lado das familias, estar moi pendentes do que ocorre e tratar de solucionar, na medida das posibilidades que podemos ter como comunidade autónoma, aquelas cuestións de primeira necesidade dos galegos ali. Bueno, pues muy atentos estaremos, por supuesto, a evolución, a esa repercusión de todos los galegos, esos 32.000 que viven ali en Venezuela. Antonio Rodríguez Miranda, gracias por estar con nos, atentos, pendentes da evolución ali. Moitísimas gracias, é verdade que todos vivimos con esperanza que realmente este régimen dunha vez desaparezca e que Venezuela, como todos, aquí tanta xente que a queremos, porque todos temos familiares probablemente que ali estuveron, e que poida recuperar pois esa calidade de vida que sempre tivo e sobre todo esa libertad e esa democracia que todos desexamos. Gracias.